Teño os coles ali con un pouquiño de pulgón e vou botar un pouquiño de sabón potásico, pero non a todas. Onte enseñimos unha pequena familia de mariquitas, de suaniñas, que estaban ali. E houve bastante xente que me dixo, unha, que suerte tes, non é suerte, é coidar do meu pequeno ecosistema. E outra xente coincideu en que donde as comprara. Eu non compro mariquitas, esas son daqui da miña horta, os amigos non se compran. Coidoas para que teñan que comer e que lle guste estar aquí, non usando insecticidas, nin químicos, nin sulfatos, nin glifosatos, non usando cousas para que se sintan elas ben aquí. Criaron aquí, voullas a deixar algo de comer, porque a verdad que é moito tallo, elas non dan para comer todo o pulgón canto teño nas coles, e voulles a deixar no sitio onde están comida, porque deso se trata, equilibrar o ecosistema, que haxa tantos devoradores como bichos, para que tea equilibrado e non teña que estar a botar eu isto sempre.